Moi bons días, gracias pola vosa asistencia a esta rolda de prensa. Eu son José Fuentes, responsable de acción sindical da Federación de Ensino de Comisións Obreiras de Galicia, e estamos na mesa representantes de tres organizacións distintas, asinantes do acordo que melloran o funcionamento do sistema educativo e as condicións laborais do persoal da Consellería de Educación de Galicia. Está por AMPE está Julio Díaz Escolante e está por UGT Cristóbal. Bueno, pretendemos nesta roda de prensa trasladarlle tanto a opinión pública de forma xeral como a toda a comunidade educativa cal é o resultado, cal está sendo o resultado da aplicación do acordo citado anteriormente. Tivemos unha comisión de seguimento do acordo ás tres organizacións sindicais asinantes do mesmo o día 21 de xuño. Ese día fixemos unha valoración daqueles apartados que estaban a aplicarse. Temos que decir que de forma satisfactoria mayoritariamente, moi mayoritariamente, a maior parte dos puntos do acordo están cumplíndose de forma adecuada, tanto os que xa están aplicándose como algún que ainda non se está aplicando pero vai aplicarse, como é o cobro de sesenios de cargos directivos por parte económica dos complementos que foi acordado, así como son a reducción do horario lectivo para o profesorado do corpo de mestres para o curso que ven, que pasan de 25 a 23 horas lectivas, e esas dúas son de libre disposición, tal e como quedou aclarado nesta reunión da Comisión de Seguimento coa Consellería de Educación. Pero nos topamos con unha sorpresa, por a nosa parte, na medida en que a Consellería fai unha interpretación non literal do acordo, sino unha interpretación libre en dous apartados. Insisto no de estes dous apartados, porque no resto dos apartados está a cumplirse e de forma satisfactoria. E máis, seguramente o acordo é moito mellor do que pensamos os asinantes, toda vez que dúas organizacións sindicais que fixeron dúas folgas contra o acordo agora están reclamando que se cumpla. Non sabemos por qué, porque se era tan malo, non sabemos por que piden o cumplimento, pero en este momento está pasando eso, e polo tanto debe ser moito mellor do que esperábamos. Non obstante, a parte asinante, que somos máis quisquillosos co cumplimento do acordo que a non asinante, entendemos que estas dúas discrepancias son importantes. Por eso queremos darlas a conocer á opinión pública, como decía, pero fundamentalmente a toda a comunidade educativa. Estas dúas cuestións son as seguintes. O acordo recolle que o alumnado que teña algún tipo de discapacidade, 33% en adiante, contará doble ou triple, igual que aqueles que teñan un grado de dependencia ou aqueles que teñan trastorno grave de conduta. E o acordo recolle que isto é de forma inmediata, xa, e para todos os niveis. Non calendariza a aplicación deste criterio, deste apartado. Da mesma forma, no acordo se recolle que o acordo de agrupamentos do ano 2009, onde se establecían determinadas rateos moito máis baixas que as que están actualmente en funcionamento, naquelas aulas que escolariza o alumnado de diferentes edades, de diferentes niveis, aulas mixtas, polo tanto, tamén ven que se aplicará, e se aplicará, entendemos, a parte asinante dentro do curso que ven, e para todos, para alumnado de educación infantil e de educación primaria. A Consellería nos traslada nesta reunión que eles entenden que esos dous apartados son de aplicación progresiva, pretendendo aplicar únicamente en infantil de 3 anos, en cuarto de educación infantil. Cuestión esta que nos discutimos nesa comisión de seguimento. As tres organizacións temos a mesma interpretación, e é que ten que aplicarse desde o curso que ven, xa, e de forma inmediata, e non de forma temporalizada. A Consellería, despois de escoitarnos, nos fai unha segunda proposta, dice que bueno, que vale, que pode non ser aplicable solamente en infantil de 3 anos, sino que van a aplicalo de outra forma e nos fan unha proposta que logo comentarán os compañeiros. Pero a valoración que facemos as tres organizacións sindicais é que a segunda proposta que nos fai a Consellería sigue sendo insatisfactoria. Daí que poñamos que hai unha inadecuada aplicación do acordo.
adecuada aplicación do acordo por discrepancia interpretativa en 2 puntos. Neses 2 puntos que vos decíamos. Que interpretamos nós? Pois nós interpretamos con respecto ao acordo de agrupamentos que non se recolle no acordo asinado a aplicación progresiva das ratios. Logo, non aceptamos a pretensión que ten a Consellería de aplicalo progresivamente. E con respecto ao cómputo doble ou triplo do alumnado con discapacidade, dependencia ou trastorno grave de conduta, entendemos que debe aplicarse de forma inmediata en todas as aulas que escolarice este tipo de alumnado e, polo tanto, naquelas aulas que superen a ratio actualmente establecida, 20 infantil de 3 anos, 25 no resto das unidades de infantil e primaria, 30 na ESO, 33 en bacharelato, toda aula que supere esas ratios, contando o alumnado que conta doble ou triplo, debe ser desdoblada e, por tanto, crear 2 aulas. A proposta da Consellería non di eso, di algo distinto. Para nós é inaceptable e, por tanto, advertimos xa a Consellería que, en función de como apliquen e como queda a diferencia coa interpretación que nós facemos, nós faremos un estudio en setembro, centro a centro, por toda Galicia, e en función da discrepancia que haya sobre a aplicación que fan eles, nos reservamos a posibilidade de denunciar no xulgado o incumprimento destes apartados, que non do acordo, Dicir, non vamos a rexeitar o acordo, non entendemos que haya que denunciar todo o acordo, pero sí podemos chegar a entender que nestes 2 apartados a discrepancia é necesario que se solucione na vía xudicial. E un pouco para analizar así os apartados polo miúdo, le paso a palabra primeiro ao meu compañeiro Julio Díaz, de AMPE. Bueno, son Julio Díaz Escolante, son o presidente de AMPE aquí en Galicia. E, bueno, profundizar, máis que nada, deixa aí na nota de prensa a proposta da Consellería, é unha proposta moi técnica, non creo eu que tampouco agora solucionemos moito con explicarvos está textual na nota de prensa que teis aí, e vamos a centrar un pouco máis a intervención no tema do acordo. Coincido co compañeiro de que este acordo para nós é bo, incluso, como el dice, para as organizacións que se movilizaron parece que tamén é bo, porque piden que se cumpla. Entonces, a situación en este momento é que, de non aplicarse este acordo, nós temos números, a reducción da ratio na comunidade autónoma hai unha reducción nestes últimos cursos importante, e nos próximos 3 profundizas nesa reducción, e isto é un pouco para evitar esa sangría, é dicir, o que este acordo vai a supoñer é que precisamente un dos puntos que pon é que non se fagan supresións nas unidades dos centros, un punto moi importante, e logo que o profesorado que neses centros iba a ser desplazado non se vexa desplazado. Estamos falando dun número moi importante de profesorado. Entonces, unha das filosofías cas que pensamos o acordo foi precisamente este. Non só que vai haber un incremento importante de profesorado a principio de curso, sino que estamos evitando que moitísimo profesorado se vise desplazado do seu posto de traballo precisamente por esta importante reducción de ratios. Ese estudio que vamos a facer a principio de curso vai a deixar moi claro, e trasladaremos vos números de cal é a situación na que nos atoparíamos se este acordo non se firma. Xa se empezaba a sufrir. Eu podemos comunicar, decirvos que a inspección educativa nos centros educativos xa durante todo o curso pasado había trasladado ao profesorado que se iba a ver afectado que iban a ser suprimidos ou iban a ser desplazados. Ese profesorado é o que realmente sabe a importancia deste acordo. Dúas cousas máis en relación ao que comentábamos. Nosotros, unha vez fagamos ese estudio, e se a Consellería sigue na línea de non querer aplicar eses 2 puntos no que tiñamos acordado, nós non vamos a romper co acordo. Eu insisto nesa, non vamos a romper porque o acordo é bo, estáse cumplindo prácticamente todo o acordo, pero sí hai eses 2 puntos, e nós con ese estudio que fagamos veremos si ao final vamos aos tribunais con esas cuestións ou, se son pequenos flecos, veremos que tipo de actuacións tomamos. E outra cuestión importante para nosotros, e xa aproveitamos que estades aquí, é que temos un compromiso da administración que é
arrancar a reducción da xornada laboral do profesorado, xa se fixeron, bueno, pues unha serie de contactos con función pública, e nós este curso xa estamos rematando o curso, pero é unha tarefa que queda pendente para o curso seguinte, que é a reducción da xornada de traballo do profesorado, que afectaría tanto a primaria como a secundaria, e é esa cuestión que temos pendente do horario do profesorado de secundaria a que debemos abordar no curso seguinte para seguir avanzando no acordo. Non nos están incumplindo porque o acordo pon claramente que se farán negociacións en ese campo, pero nós xa lle decimos á administración que temos esa tarefa pendente e que a principios do curso que ven podemos avanzar nesa cuestión. Xa vos digo, non entro no tema de como vai a aplicar o acordo a Consellería porque é un tema moi técnico e como además consideramos que non debe haber disfuncións á hora de trasladarvos o mensaxe, teilo textual na nota de prensa que vos acabamos de achegar, o mismo, teis aí unha copia tamén do acordo que podeis dispoñer dela para os artículos que queiras explicar. Si eu comentar na mesma liña que os compañeiros que o que destacamos as tres organizacións é que a maior parte do acordo si se está cumplindo. Nese senso, as partes fundamentais que era o descenso da ratio, os incrementos retributivos ou a reducción do horario lectivo do profesorado de primaria, que eran puntos claves do acordo, estánse respetando. Que temos que poñer de manifesto? Que si hai unhas discrepancias e que tratamos de solventar. Na reunión de comisión de seguimento do acordo, como recordaron os compañeiros, estableceronse esas diferencias de criterios. Tratamos de chegar a acordos. A Consellería si avanzou, de aí a importancia desas comisións de seguimento e de progresar, digamos, eses acordos. Chegouse a un límite na administración no que nos non estamos de acordo, porque nos queremos ir máis alá. Sabemos que é un acordo importante, que supón unhas melloras que igual ou outras organizacións sindicales non viron ou non reflectiron e que agora, a posteriori incluso, están reclamando a aplicación do propio acordo, co cal pon de manifesto a importancia deste acordo. Non vamos a romper co acordo, e a administración eu entendo que tampouco, pero si vamos a seguir demandando o cumprimento íntegro da mesma. Como recordaron os compañeiros, vamos a seguir no traballo de cara ao inicio de curso para, de forma exhaustiva, ver digamos, o nivel de incumprimento do acordo para facer, digamos, as demandas correspondentes e tratar que a administración corrixe eses defectos de forma neses dous puntos concretos, vale? Que é o acordo de agrupamentos máis o cómputo das persoas, digamos, os rapaces con discapacidade, dependencia e trastornos de conducta. E creo que un pouco resume a situación na que nos vemos ahora mismo a este final de curso, de cara ao inicio de curso para a aplicación do acordo. Sí, un pouco por concretar un pouco, que non que quede claro, sí, desde a primeira posición da Consellería de aplicarlo de forma progresiva exclusivamente en infantil de 3 anos para o curso que ven, a posición última que manifestou e que como vai aplicalo hai unha diferencia moi grande, pero moi grande. Nos entendemos que calquera aula de infantil e primaria, deixando de lado o de 3 anos porque son 20, a ratio é aplicable. Calquer aula de educación infantil ou primaria que supere 25 alumnos, contando aqueles que computan doble ou triplo, debe ser desdoblada. E a Consellería, na súa aplicación, o que fai é desdoblar, pero cando pasa de 28. É dicir, entre 25 e 28, ese 10% a maiores non está computando realmente os alumnados contra o doble ou triplo, ou está computando de forma como se fora alumnado que ven que se incorpora ao sistema tardíamente, ese 10% que permite a lei. E esa é unha discrepancia importante. Ora, como de importante é? Eso solamente o saberemos cando sepamos cantas aulas en Galicia están nesta situación. De aí que teñamos que esperar a setembro. E no caso do acordo de agrupamentos, vai aplicarse este ano en educación infantil, pero non en primaria. Bueno, pues nos entendemos que debe aplicarse en todas as etapas. Esa é a gran discrepancia. A partir de aí, tamén analizaremos en cantas aulas e con canto profesorado contamos
que non se incorpora novamente ao sistema. É certo que decía o compañeiro de AMPE, estamos limitando moitísimo ou prácticamente reducindo a nada o número de supresións que había cada ano. Nestes últimos anos había cento e pico, cento e poucas, 110, 115, 120 supresións anualmente. Bueno, pues eso este ano, esa sangría para. Pero esa sangría, se a contamos a 3 anos, nos vamos a moitísimo profesorado que non vai a ser suprimido. E iso sí se está aplicando. E iso é moi importante. Por tanto, non entendemos a racanería da Consellería para estes dous apartados que entendemos que non van a ser tampouco aplicándos literalmente como nos pretendemos. Non queremos que sea tampouco exagerada o número de profesorado que hai que poñer a maiores. Bueno, se queredes facernos algunha pregunta ou que vos aclaremos algunha cuestión, pois calquera de nosos tres estamos dispostos a aclararvos o que consideréis. Sí, non sei se ao longo do verán vedes marxa para que a Consellería corrixa este tema antes de levar a xustiza. A ver, no, en principio, nos tenemos que, lo que tenemos que analizar antes de levar a xustiza é ver si aplica realmente isto e como se aplica. É dicir, en cal é a diferencia de aplicar desta forma ou aplicar literalmente como nos plantexamos. De aí que digamos que hasta que teñamos os datos, é imposible durante o verán facelo porque non se resolve o CADP para a primaria hasta o mes de agosto e o de secundaria hasta setembro prácticamente non vamos a saber exactamente que profesorado vai chegar aos centros. Por lo tanto, é aí onde está o maior problema, en secundaria, fundamentalmente, porque en secundaria non se vai aplicar nada. Claro, nos aquí a cuestión é a seguinte, decir, mira, a cuestión aquí é a seguinte, a administración trasladoulle ás inspeccións, aos inspectores jefes, unhas instruccións que, bueno, nosotros creemos que temos definidas nesa reunión que fixamos na comisión, pero nós non sabemos a día de hoxe, porque aínda non se fixeron as reunións nas xefaturas territoriais das vacantes que se van a ofertar, como se vai a aplicar. O que vos dice, compañeiro, se ao final estamos falando de uns pequenos flecos de moi pouquiños afectados, pois intentaremos solventar eses flecos ca administración e pecharemos aí este conflito. Se ao final o conflito nosotros vemos que ten un calado importante, nós xa se lle trasladou a administración de que tendrá que ser un xuez o que dirima se a interpretación que estamos nosotros facendo é a que pon o acordo ou é a que ten a administración. Hombre, nosotros, eu teño aquí as actas desas reunións, leendo, non profundizando moito na lectura, un primer golpe de lectura, vese claramente que a interpretación que nosotros facemos en ningún sitio pon progresiva. Entonces, nós, se ao final son uns pequenos flecos, solventaremos vía comisión, pero se os flecos son importantes, claro que tendrá que un xuez decidir se isto que acordamos se está cumplindo na liña do que se acordou. E xa digo, nós non vamos a deixar de que o resto do acordo se aplique porque precisamente agora están vendo o resultado nos centros educativos. Ahora cando se está vendo, é dicir, esas personas que se daban xa por suprimidas ou por desplazadas saben que neste momento incluso no seu centro donde un ou dous sobraban van a aparecer un ou dous profesores máis. Esa é a importancia do acordo, pero xa digo, se son pequenos flecos a comisión e si temos unha discrepancia importante, un xuez tendrá que decidir si nos temos a razón ou a razón a ten a Consellería. Aí, se me permites tamén facer un comentario, además do que recordan os compañeros en canto a evitar supresións, recordemos que tamén este acordo que fai é mellorar a calidade educativa, é dicir, cando contemplas discapacidades, dependencia, trastornos do alumnado e reduces a ratio basándote en eses criterios, obviamente a atención a ese alumnado con esas discapacidades ou esa necesidade de atención mellora moitísimo. O que pretendemos é detectar cando se incumplan ese senso, vale, por parte da Consellería, si vamos a estar moi pendientes. E o que recordan os compañeros, se hai pequenas diferencias, seguramente podemos chegar a un acordo coa administración sen chegar á vía judicial, pero se realmente os números están por enriba do que se pode solventar de outra maneira, pois teremos que recurrir, claro, a eses medios. Recordando sempre que non solo este acordo non solo incide
nas melloras laborais dos docentes, senón tamén no ámbito completo da calidade educativa, do sistema educativo. E que as propias instruccións que fai a Consellería para as inspeccións determinan que naqueles centros que as unidades pasen de 25 alumnos, pero haya unha sola unidade no centro, estudiarán si se mandan reforzos ou non. Claro, nós non sabemos en este momento, non temos os datos dentro do centro, non sabemos en cantos centros van a estar afectados desta situación e unha vez estudiada a situación, si vai haber ou non vai haber ese apoio, porque se realmente hai o apoio e o propio centro non pode asumir o desdoble por falta de aulas, estaría aplicándose ben o acordo. Pero se hai aulas para desdoblar, entendemos nós que estaría aplicándose mal. Non habría que mandar un apoio, habría que desdoblar. Entonces, como esos datos todavía non os temos, pero a interpretación que fai a Consellería vai a permitir que non se aplique de acordo con a nosa interpretación, por eso poñemos a cautela de decir, vamos a esperar a ver en canto afecta. Non vaya a ser que nós tamén teñamos en este momento unha visión sobredimensionada e nos topemos que naquelas aulas, naqueles centros que vayan a mandar apoios xa non puderan desdoblar porque non hai espacios. Bueno, en ese caso estaría ben aplicado, pero como non sabemos en que centro cae concretamente. Mira, logo unha cuestión importante do funcionamento da comisión, que eso é moi importante, ademais, que se podeis reflexalo, se reflexe, é dicir, nosotros na comisión, xa algún tema se tratou na comisión, vamos a ser moi flexibles con determinadas cuestións, é dicir, nosotros, o que comentaba o compañeiro, o que queremos é que a calidade do ensino público pois sexa cada vez maior, e nosotros o que non vamos a facer tampouco é trastocar toda unha vida familiar con un acordo que temos aquí. Nosotros somos, pois a maioría somos pais, somos docentes, pero además sabemos a problemática que hai, non vamos a facer que unha persoa pois teña que deixar un fillo nun centro e desplazarse 14 km para deixar o outro fillo no outro centro. É dicir, hai unha serie de cuestións que para eso se crean as comisións que dilucidaremos aí nesa comisión e que non vamos para nada nin perjudicar os pequenos nin perjudicar o que pode ser unha conciliación da vida familiar. Dito isto, donde haya posibilidades, porque en moitos sitios hai posibilidades, donde hai un solo centro, pois donde hai un solo centro hai que adaptarse ao centro que temos, e non, a cousa non dá para máis, se ten aulas, se non ten aulas, pero donde temos a opción de varios centros e non estamos nesta disyuntiva de separar irmãos, etc., etc., nós o que estamos dicindo a administración que ten que facer un esforzo para que este acordo se cumpla sempre que as infraestructuras e a vida familiar e a conciliación dos nosos alumnos poida ser posible. Estamos vendo que, bueno, que aquí non só nós entendemos tamén que estes puntos non se están cumplindo nunha medida economicista, é dicir, vamos a ver que podemos aforrar, e iso non foi a filosofía do acordo. Se tedes alguna pregunta máis, de todas formas vamos aí os teléfonos de nosos tres, estamos dispostos a aclararvos o que nos consultedes ao longo do día. Se queredes facer alguna aclaración despois, non hai ningún problema. Moitas gracias pola vosa asistencia e pola cobertura desta noticia.